Inminente cambio de goberno en Noia. Esta mañá presentábase a moción de censura que permitirá investir o socialista Francisco Pérez co apoio de BNG a Marea e o edil non adscrito Luís Salamancos. Que tal? Boa noite. O pleno no que se debaterá esta moción celebrarase o 11 de agosto. De seguida ampliamos esta información antes titulares. O PSOE de Vilagarcía fai balance dos 2 anos de legislatura do Goberno Central. Destacan o impacto das medidas do Executivo progresista na vila. Deputación e Concello de Catoira firman un convenio para realizar a conexión peonil entre o centro de Pedras Miúdas. Será no marco do Plan Extra. Iván Ferreiro e León Benavente actuarán en Pontevedra. Eles serán os protagonistas do concerto sorpresa anunciado polo Concello. Será o domingo 17 de agosto. Milleiros de persoas achegáronse a Moraña para participar da popular festa do Carneiro o Espeto. A organización esgotou todos os lotes que se puxeron á venda. Máis dun 100 de nadadores tomarán parte no terceiro descenso do río Tambre. Desenvolverase o sábado 9 de agosto dende a central eléctrica ata Ponte Nafonso. Estamos nas novas do día. Comezamos. Comezamos falando de sucesos. A Garda Civil investiga a aparición dun cadáver este pasado sábado pola noite nun acantilado da praia do Dique, en Porto do Son. Foi un particular o que avisou o 112 tras localizar o corpo accidentalmente. Atopábase nunha zona rochosa de difícil acceso a que non podían chegar os vehículos de emerxencias, polo que os bombeiros que acudiron ao lugar tiveron que trasladalo cunha padiola ata un lugar accesible, onde os profesionais sanitarios o puideron confirmar o seu falecemento. Ademais dos bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, no operativo participaron tamén Protección Civil e GES de Noia. Foi unha noite de especial traballo para os equipos de emerxencia, xa que minutos máis tarde tiveron que trasladarse de novo a Porto do Son, moi preto da intervención anterior, para sufocar un incendio que afectou a 5 vehículos que se atopaban estacionados nun parking habilitado para as festas de Queiruga, que se estaban celebrando nese momento. Por fortuna non houbo feridos, aínda que os danos materiais si foron cuantiosos, xa que os 5 coches quedaron totalmente calcinados polas lapas. A rápida intervención dos bombeiros impediu que as lapas se propagaran a máis vehículos, xa que o aparcadoiro estaba cheo de coches nese momento. A Garda Civil abriu xa unha investigación para tratar de esclarecer todo o acontecido. Sen descartarse polo de agora calquera hipótese, todo apunta a un fallo eléctrico nun dos vehículos como principal causa da orixe do lume. Ademais dos bombeiros de Boiro e Ribeira, participaron tamén no operativo Garda Civil, Protección Civil e GES de Noia. O cambio de goberno en Noia é inminente. O PSOE, co apoio do BNG a Marea Cidadá e o edil non adscrito Luís Salamancos, presentaba esta mañá unha moción de censura contra o alcalde Santiago Freire. O pleno para arrebatarlle a alcaldía celebrarase o 11 de agosto. Xa é oficial, os rumores que cada vez soaban con máis forza confirmábanse esta mañá coa presentación dunha moción de censura asinada por PSOE, BNG, Marea e o edil non adscrito Luís Salamancos. Os motivos que alegan os 9 concelleiros asinantes son a parálise institucional e o endebedamento das arcas públicas, os que responsabilizan o goberno conformado por PP e noieses independentes agrupados. Fronte a esta situación propoñen un cambio de rumbo encabezado polo socialista Francisco Pérez, candidato de consenso que con toda probabilidade será investido novo alcalde de Noia o próximo 11 de agosto. A espera de coñecer os detalles das negociacións co resto dos grupos, si trascendeu o acordo co BNG, condicionado a 12 cuestións claves para os nacionalistas, entre elas a redución do gasto político. Trataríase dun acordo puntual de investidura, pero sen intención de entrar a formar parte do novo goberno. Nós creemos que non é o momento para que o BNG entre no goberno. Nós cremos que temos que facer este acordo para desprazar unha xestión nefasta do PP e dos noieses independentes agrupados.
nós imos estar detrás de que se cumplan as condicións que nós poñemos para a investidura de Francisco Pérez e tamén estaremos aí presentes para negociar e para dar as nosas ideas para que a xestión municipal sexa o mellor posible. Pero esta cuestión de promover este cambio de goberno foi unha cuestión que xurdiu do PSDG. Nós, obviamente, somos necesarios, puxemos as nosas condicións, pero creemos que é o momento do PSDG e nós imos seguir traballando como xa tiñamos pensado desde o seu momento, desde a oposición, para mellorar a acción política, para mellorar a acción do goberno do municipio. Pola súa banda, o actual alcalde Santiago Freire declinou facer declaracións á espera dunha análise pormenorizada da situación. A presentación desta moción de censura foi posible tras unha sentenza do pasado 10 de xuño que bota por terra o pacto antitransfugismo. Ata o de agora estaba limitada a participación na moción de censura de Luís Alamancos, que ata finais do pasado ano formou parte do Grupo Popular. O goberno de coalición no Estado entre PSOE e Sumar chega ao ecuador de mandato e hoxe os socialistas de Vilagarcía fixeron balance da repercusión destes 2 anos de xestión estatal no Concello. Dunha banda, o deputado Modesto Pose destacou algunhas das medidas tomadas nestes anos polo Executivo de Pedro Sánchez. Falou do incremento de afiliados á Seguridade Social e do descenso nas taxas de paro que situou nun 11%, a máis baixa, dixo, dos últimos 17 anos. Tamén fixo fincapé no incremento do salario mínimo interprofesional nun 61%, o crecemento da pensión media ou a aposta por facer medrar o parque de vivenda pública que, dixo Pose, está a impulsar o goberno progresista. Pola súa banda, o alcalde centrou a súa análise no referente a Vilagarcía. Alberto Varela destacou o crecemento das achegas estatais ao Concello, pasando dos 9 millóns do 2023 aos 11 millóns de euros do 2025. O rexedor asegurou que este aumento está a permitir tomar medidas como incrementar a partida para o Servizo de Axuda no Fogar e contrapuxo isto ás achegas da Xunta de Galicia, que asegurou permanecen conxeladas. Os fondos Next Generation para a reforma da obra no ramal, a nova variante para a conexión coa P9 ou o proxecto para actuar na Nacional 640 son outras das actuacións en Vilagarcía que Varela atribuiu ao goberno de Pedro Sánchez. O Partido Socialista cando ten e tuvo no pasado casos de corrupción, colabora ca xusticia, ponos de manifiesto e toma as medidas que ten que tomar, e hai outros, como o PP, por dicilo claramente, que encubre, que a protexe, que a xustifica e que mira para outro lado cando non oculta pruebas e, en fin, cando xa hasta chegan a cousa sonroxante de que a Montoro pois parece que era un infiltrado sanchista no PP, non era un personaxe importante. Estamos nun Ecuador de un mandato, estamos nun Ecuador dun goberno que as ramas que non nos impidan, non sei exactamente como he dicho, pero que non nos permitan os obstáculos ver o bo que está facendo este goberno progresista para a sociedade en xeral e para Vilagarcía en particular. Se non houberamos tido un aliado estes anos, houberan sido para esta cidade moito máis difícil. Pese aos agoreiros, a economía vai ben, Vilagarcía vai ben, ten máis empresas que nunca, ten menos paro que nunca, e, dende logo, esperemos poder continuar con un aliado como é un goberno progresista ao lado do Concello de Vilagarcía. A Deputación de Pontevedra colaborará co Concello de Catoira no financiamento do proxecto de conexión peonil entre o centro urbano do municipio e os enclaves turísticos de Pedras Miúdas. Será no marco do Plan Extra. Hoxe o presidente provincial e o alcalde selaron un acordo para impulsar a actuación que ascende a máis de 710.000 euros, que serán financiados pola Deputación de Pontevedra con 540.000 e polo Concello de Catoira con máis de 170.000 euros. O proxecto busca establecer unha conexión peonil entre o centro urbano de Catoira e os enclaves turísticos de Pedras Miúdas, abordando a mellora da accesibilidade e a recuperación do espazo público para as persoas. Para executala, proponse a creación dunha plataforma única que priorice o tránsito peonil e mellore o sistema de drenaxe para canalizar as augas pluviais. Ademais, renovarase a iluminación con luces LED eficientes e instalarase mobiliario urbano como bancos e papeleiras. A actuación tamén contempla a
recuperación do trazado histórico do Camiño Real e a mellora de sendas naturais que conducen a lagoa e os muiños do vento, con sendas restauradas que respecten o entorno e faciliten o tránsito seguro. Vai significar unha mellora en canto á mobilidade para as propias persoas de Catoira, pero tamén para os visitantes. E non só iso, senón que vai conectar a Lagoa Pedras Miúdas con tamén xa o paseo fluvial que nos leva ás Torres de Oeste. E, polo tanto, eu creo que é un proxecto que lle vai dar un impulso moi importante a Catoira, ademais de poñer en valor tamén o Camiño Real, que é un dos tramos que neste caso imos potenciar e que o obxectivo é rematar tamén con outro proxecto para potenciar tamén o Camiño Real a partir das lagoas, da Lagoa Pedras Miúdas ata o límite co Concello de Vilarcía. Isto, xa digo, estamos no ano 25, a punto de entrar no mes de agosto, e se suma a outros fondos que puxemos a disposición do Concello de Catoira, que lle permite estar executando proxectos no que vai de ano, de plans de obras e servizos para o Concello de Catoira. Habilitamos case 1,1 millón de euros. Eso é o noso camiño, un goberno municipalista como é o noso, de pôr a disposición dos concellos todos os recursos necesarios para mellorar a calidade de vida, e isto é un proxecto que mellora a calidade de vida dos veciños e veciñas de Catoira e de quen se achegue a este fermoso concello. Novo atranco a instalación das atraccións de feira en Ribeira a tan só 3 días de que comecen os festexos. Tras lograr a autorización de portos, estaba previsto que os feirantes comezasen a montar os postos na tarde do sábado. Non foi así, posto que o paso de 3 metros que establece o plan de seguridade impide a montaxe das atraccións máis voluminosas, que terían que instalarse na contorna da Lonxa Vella. Os feirantes non están pola labor de separar unhas atraccións das outras, ademais dos riscos para a seguridade que implicaría, din, a falla de espazo. Ante esta nova traba, o Concello busca unha solución in extremis coa presentación dun novo plan de seguridade, aínda que o tempo corre na súa contra. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Agosto arranca cunha proposta cinematográfica en Vilagarcía. O luns da vindeira semana comeza a programación da Semana de Cine. Será no Salón García e o filme que estreará o ciclo será Sirat, a película dirixida por Oliver Laxe, galardoada no Festival de Cannes. Realizaránse 2 pases, o primeiro ás 8 da tarde. O martes ás 12 da mañá impartirase unha masterclass de dirección de arte por Marta Villar. Xa pola tarde ás 9:30 da noite proxectarase A rapaza da agulla. O será a quenda dun filme concerto a cargo de Chus Pazos Trío, que interpretará en directo a banda sonora das películas Seven Chances e One Week, 2 clásicos do cine mudo do director Buster Keaton. O día seguinte proxectarase Xorda, mentres que o venres ás 7 da tarde e de balde e con inscripción previa na web de Cine Club Adega, os usuarios poderán facer unha viaxe inmersiva aos fondos rochosos do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia. Máis tarde, ás 9:30, os cativos serán os protagonistas con Náusica do Val do Vento. Finalmente, o sábado 9 pechará o ciclo unha cita especial no Parque Valdés Bermejo, no Castriño, cunha noite de cinema e pícnico ao aire libre a partir das 9 da noite. Nesta ocasión proxectarase un filme sorpresa de Bollywood con entrada de balde. Dende a organización animan os asistentes a ir caracterizados ao espectáculo, ben sexa cunha túnica cun punto vermello pintado na fronte ou outros elementos típicos desta cultura. As entradas custan 5 euros, aínda que os interesados tamén terán a opción de facerse cun abono para os 6 días por 15 euros. Arrancamos o mes de agosto con esta programación, o clásico do verán por excelencia en Vilagarcía, que do 4 ao 9 de agosto este ano vamos a ter de luns a sábado moito cine sin parar, as mellores películas tamén moi recientes, a maioría delas, excepto, a que ten a parte musical, que aí sempre son máis clásicas, pero moita actividade, moi variada ademais, tamén en exterior, así que, a programación habitual a que nos ten acostumbrados, o nivelazo que nos ten acostumbrados.
o Cineclub Adega. Nós sempre intentamos na Semana de Cine ofrecer programación para todo tipo de públicos, todo tipo de xente, e non só cine, sino outra serie de actividades, non? Iván Ferreiro e León Benavente completan o cartel de concertos das festas da Peregrina de Pontevedra. Subirán o escenario o domingo 17 de agosto, a xornada que o Concello reservara na programación como concerto sorpresa. A actuación pechará as actuacións musicais da Semana Grande Pontevedresa. Iván Ferreiro será o primeiro en subir o escenario ás 10:30 da noite. Comezaremos ese domingo 17 de agosto ás 10:30 con Iván Ferreiro, que nos trae a Pontevedra a súa xira Trinchera Pop, e continuaremos ao rematar o concerto de Iván Ferreiro con outro concerto de León Benavente, que trae a Pontevedra a súa xira Nueva Sinfonía sobre el Caos. Por lo tanto, este ano o concerto sorpresa son en realidade dous, un cartaz digno dun dos mellores festivais, ou dos mellores festivais. De feito, ningún festival este verán conseguiu xuntar estas dúas xiras no seu cartel e, polo tanto, en Pontevedra vamos ter un concerto exclusivo ou un espectáculo exclusivo. Falámoslles agora de gastronomía. Rianxo acollía esta pasada fin de semana unha nova edición da festa da Xouba. A cita, xa un referente no calendario festivo galego, congregou a milleiros de persoas que se achegaron a desfrutar deste peixe, o máis representativo desta vila mariñeira. Rianxo celebrou un ano máis a festa da Xouba e fixo por todo alto, xa que foron milleiros de persoas os que se achegaron ata esta vila mariñeira para poder degustar este prezado peixe, xa un emblema da localidade. Xa vedes, non? Está repleto de xente incluso esperando para sentarse, por tanto, bueno, moi contentos da resposta da xente, non? Tanto xente de aquí como xente que de fora que nos está visitando, que está visitando municipios próximos estes días e que hoxe se chega aquí a Rianxo. Para nós está claro que é un orgullo, un elemento de alegría que un produto como a Xouba pues ten esta fama, atreveríame a decir que internacionalmente recoñecida, non? Ademais, nun tempo que non é doado para conxunto para o sector do mar, pero tamén para a xente que sae coller Xouba, pois bueno, que se reivindicala, que a xente teña esta resposta, pois eu creo que é un motivo de alegría e de animarnos a seguir nese camiño. Como en audicións anteriores, varias foron os xeitos de cociñalas, aínda que os que máis éxito tiveron, como sempre, foi a fritida ou empanada. Xa empezamos onte, porque houve que limpiar as que van na empanada para deixalas de noite na panadería. Esta mañá madrugamos, preparamos todo e aquí estamos, que peixiño fresco desta madrugada, fantástico. Parece-nos maravilloso ter a xente aí en espera. O produto, bueno, este ano un pouquiño máis grande do habitual, porque, bueno, que a naturaleza non se pode facer nada. Este ano tocou así un pouquiño máis grande, non é xouviña, pero, bueno, o produto é fresco, fantástico, daqui da nosa costa é maravilloso. E a calor tampouco puido co público fiel á festa do Carneiro o Espeto de Moraña. Milleiros de persoas achegáronse ata a Carballeira de Santa Lucía para degustar este prato na edición número 56 da súa festa. A cita declarada de interese turístico galego volveu esgotar todos os lotes que se puxeran á venda a un prezo de 400 euros, pensados para 20 comensais. Ademais dunha peza desta carne de ata 14 kilos, os packs incluían unha empanada de zorza, outra de bacallao, bolos de pan, botellas de viño tinto e de auga, salsa pro asado, café e augardente. E se a parte gastronómica foi todo un éxito, non o foi menos a musical. A sobremesa estivo amenizada pola charanga Bos Encerellados e un concerto do grupo de Vacas. En canto a verbena correu a cargo da Orquestra Panorama. Un día estupendísimo, pois que creo que a xente está disfrutando. Para nós é un placer que, bueno, que todos os anos xente que se desplaza de moitos sitios do territorio xa nacional que hoxe nos acompañen aquí. Abrimos o período de lotes o 23 de junio e, bueno, hasta o 18 de julio, pero o aforo é limitado nesta carballeira, esta magnífica carballeira que temos aquí en Santa Lucía, pero, bueno, o aforo limítanos moitísimo, non poder albergar máis comensales, pero, bueno, é o que é. A puntiño, pasa que a veces non nos damos conta do tempo que levan aí a xente traballando para comerlo en menos tempo, pero vale a pena, a verdade que esta festa
colleu moitísimo pulo, ten moitísima personalidade e dá gusto vir aquí. Porque hai moita xente xoven traballando aquí, é que é moi latoso e perder de ir á festa e deso, pero bueno, o importante é vir a que esta festa vaya para arriba. A peña que hai aquí en Moraña e, bueno, estamos aquí con eles comendo este ano a ver qué tal. Yo soy nativo de aquí, lo que pasa es que vivo en Madrid hace muchos años y me gusta venir todos los años a la fiesta de Carneiro, claro, que es lo nuestro. Pues mira, yo vengo de Italia directamente para ver el Carneiro, sí. De Nene, from Estados Unidos. Vivo en Cangas, en Vigo. Vivo en Cangas, en Vigo, aquí now. But de Estados Unidos. Estados Unidos? Sí. ¿Y el tatu? El tatu es asado. Todos os anos son eu, levamos vindo aquí, eu que sei, eu levo vindo aquí desde hai 30 anos, polo menos. De maravilla. Aquí a sombriña. Aquí a sombra, aquí Moraña, levamos todos os anos vindo aquí, unha mesa de 20. Boa comida, boa compañía. Bueno, o carneiro estupendo. Tamén foi intensa a calor rexistrada durante toda a ponte festiva na comarca de Muros Noia, pero non foi impedimento para que centos de persoas gozasen da Feira Celta de Porto do Son. Destacou o reforzo da animación de rúa e os espectáculos de gran formato. Porto do Son converteuse esta fin de semana nun auténtico poboado celta. Máis dun 100 de postos integraban o mercado castrexo instalado por todo o casco urbano, que contou este ano con moitos espectáculos de animación e pasarrúas, nunha clara aposta do Concello por dinamizar este espazo, onde a artesanía e a gastronomía foron as protagonistas. Bueno, pois hai diferentes postos de comida e outros de artesanía, tanto local como... Bueno, tamén un pouco de fora e, bueno, son os postos que hai aquí. Bueno, está bastante ambientado, ¿verdad? Hay bastante gente. Está gustando mucho, hay muy buen ambiente. Lo estamos pasando muy bien, nos gusta mucho Galicia. Feira hai que vivila, hai que estar aquí, pasar horas, ver as actuacións cando as haxa, os postos de artesanía, tamén comer, claro. A oferta festiva completouse con espectáculos de gran formato que combinaban música, danza, lume e pirotecnia. Co éxito desta edición, Porto do Son consolida a Feira Celta como unha das citas marcadas en vermello no calendario estival, na que veciños e visitantes poden volver ás orixes dun pobo marcado pola mitoloxía e a tradición. A Festa dos Muiños de Meaño celebrou a súa 21ª edición defendendo e poñendo en valor estes elementos de gran importancia patrimonial construídos á beira do río Chanca. Preto de 300 comensais reuníronse na área recreativa do Muiño do Ferreiro en Lores para participar desta xornada. Non faltou a comida, cun menú composto por empanada, polvo, carne o caldeiro, sobremesas e café. Unha parte gastronómica que se combinou coa aposta por enxalzar o valor patrimonial dos muiños e do Concello. A animación musical correu a cargo de Ansuíña, o dúo Prisma e o grupo meisino As Lembranzas. Isto naceu como unha xuntanza de veciños nunha zona aquí emblemática, unha zona característica que é unha área recreativa que é aquí en Lores, nos Muiños. O muiño que temos na parte posterior é un muiño de gestión municipal, ainda que está externalizada, que funciona bastante ben. E é unha zona con área recreativa e levamos xa este ano, estamos a falar da 21 edición, onde nos reunimos os veciños, os amigos e familiares. Temos música, temos comida tradicional, pulpo e carne caldeiro. E pasar estes momentos, un momentos agradables e que nos quede no recordo cos amigos, veciños e familiares. Falámoslles agora de deportes. O vindeiro sábado 9 de agosto vai ter lugar a terceira edición do descenso a nado Río Tambre. A actividade agarda a poder reunir a máis dun 100 de participantes. O Concello de Noia acolleu o acto de presentación dunha nova edición do descenso a nado Río do Tambre. A proba terá lugar o sábado 9 de agosto, con saída en preamar ao redor das 5 da tarde dende a central eléctrica do Tambre e o conseguinte descenso do río ata Ponte Nafonso, cunha distancia de aproximadamente 4.800 metros. A proba está aberta a maiores de 14 anos, federados ou non federados. Que a xente non pense que é un descenso en aguas bravas, porque moita xente di, nadar no río e tal. Non é iso, non? Vamos a facer un descenso a favor da corriente, suba a marea hasta a central do Tambre. Cando teñamos pleamar, salimos río abaixo 4 km 800. As persoas interesadas poderán obter máis información ou inscribirse na páxina de Galitiming. O prazo remata o vindeiro xoves 31 de xullo. O prezo da inscripción son 25 euros e a organización agarda superar o 100 de participantes. As inscripcións están abertas hasta o día 31
esperemos chegar ás cifras do ano pasado, que eran 106, levamos a día de hoxe 60. Os concellos de Noia e Outes colaboran na organización da proba, facendo unha chamada a participar ese día no descenso. É unha proba moi bonita, ten uns paisajes espectaculares. Animamos a todos os nadadores e toda a xente que lle guste practicar ese deporte que se acerque aquí, porque a verdade é que é un lujo facer este descenso a nado con estas vistas con este entorno tan privilegiado que temos. Destacar que creo que é fundamental estas colaboracións e esta sintonía para que medren as actividades de ámbito deportivo, unha iniciativa que xa vai pola súa terceira edición, neste caso con uns 4 km 800, a verdade, e que, unha zona de disfrute, podémoslo escoitar ano tras ano nas diferentes actividades que se levan a cabo en torno ao río Tambre, destacando sobre todo esa lámina de auga que tanto disfrutan os participantes, sea a nado ou en piragua, e nesta ocasión que vamos a poder volver a participar nun evento que así podrán disfrutar desde logo os participantes neste descenso. Rematamos o informativo de hoxe con música e facémolo dende Rianxo coa clausura da 20ª edición do ciclo de bandas do Concello de Rianxo que se veu desenvolvendo ao longo deste mes de xullo na localidade. Este pasado sábado a Praza Rafael Dieste quedouse pequena para acoller o espectáculo músico-teatral que ofreceron de xeito conxunto a banda da Escola de Música de Rianxo e o grupo de teatro Airiños. Foi unha espectacular adaptación musical de David Fiuza baseada na obra Retrincos de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, que non deixou a ninguén indiferente. Quedan coa música. A actualidade volve mañá Canal Rías Baixas coas novas do día a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.